Xunta a Saga e Unións Agrarias suman forzas cunha declaración conxunta para reforzar as garantías para o sector primario co acordo Unión Europea-Mercosur. Esta mañá, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, e a conselleira de Medio Rural, María José Gómez, reuníronse co secretario xeral de Unións Agrarias, Roberto García, e o presidente da Asociación Agraria de Galicia, Francisco Bello. Sobre a mesa estaba a aplicación do acordo Unión Europea-Mercosur, e o Goberno galego e as entidades suscribiron unha declaración conxunta para demandar unha aplicación práctica deste pacto para reforzar as garantías para o sector primario. E das súas cláusulas de salvagarda, que serán as que protexan o sector. Dende a Consellería estamos preparando e temos xa presentado, xa leváramos ao Consello da Xunta, un paquete inicial de medidas no que se contemplaban, como digo, unha serie de demandas á Unión Europea, ao Ministerio, pero tamén todas aquelas accións que estamos desenvolvendo xa dende a Xunta de Galicia. E esta declaración conxunta que facemos pública vai pois nesta mesma liña de exixencias e compromisos. Este acordo contempla peticións moi explícitas como a demanda dun plan reforzado e verificable de controis en fronteira. Protexer o sector primario. Por tanto, para avalar unha aplicación provisional do acordo é imprescindible que se blinde o cumplimento destas exixencias. E por citarlles algunhas das cuestións incluídas no documento, solicitamos un plan reforzado e verificable de controis en fronteira e auditorías en orixe, tal e como se comprometeu a Unión Europea. Tamén afondaron na proposta da PAC para o 2028 realizada pola Unión Europea que afirmou non convence ao goberno autonómico. Unha proposta por a que temos que loitar. Mostramos en varias ocasións o noso rexeitamento porque supón un recorte de fondos dun 22% e porque non blinda a actual arquitectura da PAC. Actualmente temos eses dous piares, dous fondos que garanten a sustentabilidade do noso rural. Por un lado, as axudas directas aos produtores e polo outro, os fondos destinados ao desenvolvemento rural. E estes últimos non quedan garantidos na futura PAC, dado que pasarán a ese saco común. A Administración traballa coas organizacións agrarias para elaborar unha proposta que favoreza os profesionais. Temos xa un acordo conxuntamente que saliu do Consello Agrario conxuntamente con Unións, a Saga e o Sindicato Labrego e que levaremos e someteremos á aprobación definitiva o vindeiro venres día 20 na reunión do Consello Agrario. Do mesmo xeito, creemos que ante este novo escenario que se nos plantexa co Mercosur, necesitamos tamén traballar conxuntamente para defender os intereses de Galicia